Panel 1. Salvando obstáculos. 2003-2008. 8 de novembro de 2003 nace a Asociación Vontade coa intención de cubrir as necesidades de persoas con discapacidade no Baixo Miño, defendendo os seus dereitos e aportando servicios especializados na procura dunha inclusión plena. A Asamblea Constituínte realízase en Tui, con 92 socios fundadoras. No ano 2004 iníciase os talleres ocupacionais de coiro e creación de barcos teledirixidos. Tamén grazas ao traballo de persoas socias, familiares e voluntarias, realízanse diversas convivencias, a guía de accesibilidade do Baixo Miño e o Mercado Solidario, un proxecto conxunto das asociacións Abeleaíña, San Xerome e Vontade. Destaca nesta época o traballo para realizar a comparsa Os Picapedra e a entrega no ano 2006 do primeiro furgón adaptado da asociación, o único que existía nese momento no Baixo Miño con rampla automática. Este feito supón un salto de calidade para as persoas socias de todo o Baixo Miño, xa que o transporte público adaptado sigue sendo un gran problema no rural galego.